Boas noites, balomaneiros e balomaneiras. Aquí andamos, unha noitiña máis co noso balonmán galego e con tamén un montón de protagonistas que tamén andan por aí, por España adiante, levando o nome de Galicia, por España e polo mundo. Hoxe temos internacionales tamén presentes no programa, pero tamén queremos pedirvos que vos suscribades a nosa canle de YouTube e se vos gusta o que facemos, por suposto, darlle un forte me gusta ao final do programa. E tamén, por suposto, o resto de redes sociais que tendes por aquí abaixo, tamén que vos suscribades, tamén é importante para nós. E como fai tempo que non falo, pois decirvos que tendes unha canle a maiores desta en YouTube de formación que vos interesa de seguro para formarvos, seguir formándovos como adestradores e tamén con temáticas de regras e normas do noso balonmán, impartido eses vídeos por colexiados coa respectiva explicación de cada unha das regras. Tamén temos, por suposto, a María Fresco con nós. María, boas noites. Boa noite, Nacho, boa noite a todos e a todas. Bueno, que dicir, que tal? Como vai a semana, Nacho? Cóntame. Bueno, pois vai moi ben. Seguimos estas últimas semanas de tempada, xa casi, María, rematando, pero bueno, temos aínda bastante contido de balonmán para que a xente decida que ver e a donde asistir e seguir disfrutando do noso balonmán galego que está de moda, está claro. Dende logo. Bueno, eu veño, non sei se foi rematar a semana ou comezala coa Final Four da segunda autonómica que estivo increíble, para min das mellores, a final que máis disfrutín, sen dúbida, e bueno, invito a todo o mundo a quen se queira ver ese partidazo da final que entre na canle de YouTube e disfrute del, e bueno, que podedes disfrutar de todas as Final Four que organiza a Federación Galega de Balonmán, porque están disponibles aí para quen a queira ver, la verdad, unha gozada. Pena me dá xente que non puido velo en directo, Nacho, xa cho digo. Sí, a verdade, che digo, a posta en estea era criminal, o sea, era fantástica, era brutal, non? Os que estábamos vendo desde a casa dábanos unha sensación de calquer partido a nivel nacional, calquer partido de división superior e un ambiente espectacular en Lalín. Lalín e balonmán, Lalín e balonmán. Pois sí, Nacho. Entre tanta competición, tanto resultado tanto de todo, pois ten que haber tamén novas, non? Así que imos velas. Pois, María, pois non podíamos comezar doutra maneira este de Volta Media que ao grande, non? Con dous equipos galegos que este ano abandonan a máxima categoría galega para dar ese salto, non? A nivel nacional, a categoría nacional, xogaron a casa, evidentemente soñaron coa súa xente e fixeron realidade, Indupor, Balonmán Porriño e Balonmán Culleredo, novos equipos de primeira nacional. Hoxe temos protagonistas en directo para que nos conten en primeira persoa o vivido. E xa vamos a dar paso a David Moreiras do Indupor Balonmán Porriño e Iago Ferreiro do Balonmán Culleredo. Boa noite. Boa noite, rapaces. Que tal? Bueno, que tal? Creo que esa resposta está máis que xa dita, non? Que tal? Sí, moi ben, a verdade. Bueno, que dicir, evidentemente, cando consigues o obxectivo, un obxectivo ademais como este, pois todo de felicidade e a verdade que moi ben. Bueno, primeiro, noraboa, como dicía Nacho, xa so dese equipo da primeira nacional, e bueno, nos gustaría non saber e que lle contarades a todo o mundo que nos está a mirar, pois como vichedes esta fin de semana xogando a fase de ascenso na casa, Iago? Bueno, la verdad es que por suerte o por desgracia en Culleredo ya llevábamos muchas fases de ascenso. De las últimas 4 que se hicieron hemos ido a 3 y la verdad es que esta con diferencia ha sido la más especial. Poder participar en Culleredo con toda nuestra gente ha sido una experiencia, la verdad, que única y se notó tanto a nivel intensidad, ¿no? Desde el principio, desde el primer partido salimos a tope
y bueno, con un resultado pues inigualable. La verdad es que después de tantos años conseguir este ascenso y conseguirlo en Culleredo sobre todo, pues algo maravilloso, la verdad. Bueno, David, vos para ali polo Porriño, como vivichedes? Bueno, en primeiro lugar, felicitar tamén, evidentemente, a Iago e ao Culleredo, porque, como el di, tamén eran moitos anos buscando o ascenso e, pola nosa parte, pois, moi parecido, non? Ao xogar en casa, tamén creo que, se non me fallan as contas, son 5 temporadas en primeira autonómica buscando crecer e dar ese paso para volver á categoría nacional. É o mismo, xogando en casa con tanta xente disfrútase moito, a intensidade parece que se multiplica en cada momento, se disfruta moitísimo, sobre todo si consigues o ascenso, o sea que moi ben. E bueno, porque o domingo tivo que ser un dos partidos máis especiais que vivichedes, non? Veña, contádenos aí como foi esa xornada. Bueno, eu pola miña parte, evidentemente, cando chegas con opcións de gañar, pero dependes de ti mesmo, pero non só te vale ganar, que tes que ganar por 3 goles ou máis, pois evidentemente o partido ten outra cousa, non? Porque buscas un pouco máis de épica sempre, e bueno, a verdade é que saiu todo perfecto, foi un partido, non sei se dicir perfecto, pero prácticamente, saiu todo desde o principio, parciales a favor desde o minuto 0 ata o 60, se había algún parcial en contra, rapidamente contestábamos con un 2-0 ou 3-0 a favor, moitísima xente no pabillón, así que, bueno, perfecto, a verdade é que nin nos nosos mellores soños podíamos firmar o partido do domingo. Iago, e pola túa banda, eu creo que tamén a nivel especial, o sea, a nivel persoal, foi moi especial, non? Sí, la verdad es que ojalá nuestro partido el domingo hubiera sido tan tranquilo como el que tuvieron en Porriño. Ojalá esa amplia renta durante todo el partido para estar tranquilos, pero no tuvimos esa suerte. Jugamos contra un equipo, el Maravillas de Madrid, al final con gente muy veterana, gente que jugó en Liga Sobal y que al final tienen mucho callo en esos partidos, saben el ritmo que tienen que marcar y al final es gente que no se pone nerviosa. Y estuvieron ahí todo el partido. Sí que es verdad que nosotros pudimos poner esa intensidad que te aporta jugar en casa con toda la afición y al final pues un parcial en los últimos 10 minutos que gracias a Dios nos dio esa ventajilla para llegar un poquito holgados al final y que nadie tuviera un infarto en la grada de Culleredo. David, de volta a Primeira Nacional, unha tempada de ensoño e agora tesnos que decir cales son esas expectativas para a temporada que ven. Bueno, as expectativas son, primeiro, disfrutar, darlle o valor que merece volver a unha categoría como é a Primeira Nacional. Evidentemente, queremos manternos na categoría. Ese é o primeiro obxectivo, é manter a categoría. É moi importante para o clube poder manter o equipo senior nese nivel para poder ter rapaces que teñan esa posibilidade de crecer cun equipo en Primeira Nacional. E bueno, o obxectivo é aguantar aí e disfrutar deste obxectivo cumplido. Bueno, Iago, e vos, como dicíades antes os dous, tras varios anos buscando ascenso, por fin chega a Nacional o club, e aínda que é moi pronto, pois tamén que nos podes adiantar desa tempada que ven? Bueno, pues un poco lo mismo. O sea, al final el trabajo más complicado yo creo que está hecho, ¿no? Conseguir este ascenso, que al final es algo súper difícil. Tienes que quedar de los 2 mejores equipos de Galicia y luego solo ascienden 6 de toda España de forma directa. Y ahora viene la segunda parte del trabajo, que es intentar mantenerte en Primera Nacional, que el año que viene va a ser mucho más duro. Ya no van a ser, van a ser todo partidos a vida o muerte, da igual el rival, porque cada punto va a contar, ¿no? Para conseguir esa permanencia.
y al final es un poco lo mismo, ¿no? Lo mismo que tenemos en Porriño. Tenemos una gran cantera detrás que viene con muchas ganas y que necesita al final tener ese escaparate en Primera Nacional para poder curtirse y poco a poco entrar al primer equipo. Entonces, vital ahora continuar con el trabajo y ni mucho menos va a quitar el pie del acelerador, vamos. Pois nada, eu por último falabades antes da importancia de xogar na casa destes sectores e vamos vos deixar, por suposto, si queredes mandarlle un mensaxe a toda esa afición, esa xente que vos estivo apoiando dendo de volta media para o mundo, a ver quen é o primeiro que se anima, pero penso que é importante esa mensaxe a esas as vosas aficións. Bueno, eu pola miña parte, primeiro agradecer o apoio deste fin de semana e do todo o ano, porque a verdade é que eu personalmente co equipo senior masculino en Porriño poucas veces vin tanto seguimento, sobre todo de moitísimos rapaces, cadetes infantiles, moi metidos, tamén evidentemente xente adulta. Pedir que sigan apoiando o ano que ven o equipo, porque como di Iago vai ser durísimo, todos os partidos van a ser moi importantes, vamos a necesitar o apoio. Así que gracias a todos, esperamos que estén aí para o ano, evidentemente sei que van a estar. Tamén unha mensaxe de felicitación a todos os compañeiros, ao clube, ao equipo técnico, e tamén quería deixar unha mensaxe para o noso eterno capitán Johnny, que, bueno, estes días acaba de ter unha situación personal complicada, así que un abrazo para él e para toda a afición de Porriño. Iago? Y ahora, bueno, lo mismo, un poco agradecerle a los que nunca fallan, que al final la afición en Culleredo siempre abarrota el pabellón de Tarrío, que muchas gracias por el apoyo, todo el apoyo de toda la temporada, el apoyo de todos estos años, porque ellos nunca han fallado, en ocasiones nosotros sí, y sobre todo, pues agradecérselo también al club, que ha hecho un esfuerzo muy importante estos últimos años, tanto con nosotros como con la cantera, para sacar el club adelante. Y bueno, no me quiero olvidar de nadie de los que estuvieron todos estos años, que estuvieron trabajando, todos los jugadores que han pasado por ahí, todos los entrenadores, que todos tienen un pequeño granito de arena de lo que se consiguió el fin de pasado, no es solo la gente que estamos ahora. Y bueno, luego ya el tema personal, también quería, bueno, alguien que nos ha dejado este año, muy importante para mí en el balonmano gallego, que era Geno Gómez, que me parece que también ha hecho mucho por el balonmano en Coruña. Y nada, también muchos de los jugadores que estamos en Culleredo hemos sido formados por él. Así que también pues ese granito de arena que es suyo. Pues claro que sí, hai que ser agradecidos, eso é importante. Pois moitísimas grazas, rapaces, enhoraboa polo conseguido. Vémonos o ano que ven polas pistas a ver se nos acercamos a ver algo de balonmán nacional por Galicia. Moi ben, moitas gracias. Pois aí nos vemos. Boa noite. Nos veremos. Boa noite. E seguimos de boas novas porque as galegas Laura Rúa e Tamara Seijas conseguiron esta fin de semana o ascenso á División de Honra Ouro feminina co Icasa de Madrid. Antes de nada, queremos mandarlle un cariño moi grande a Laura, que se lesionou xogando na fase, e unha pronta recuperación. Ademais, animouse personalmente a dedicarnos unhas verbas para o programa. Imos velas. Hola, soy Laura Rúa, actual jugadora de Icasa Balonmano Madrid, y tanto en mi nombre como en el nombre de Tamara Seijas, la otra gallega del club, os queremos dar las gracias por esta visibilidad a las jugadoras que estamos tan lejos de Galicia, pero que las sentimos muy cerca. El pasado fin de semana conseguimos el ascenso a la División de Honor Oro Femenina, que es actualmente la segunda categoría del balonmano español femenino. Y sí es bien cierto que el 8 de agosto, cuando empezamos la pretemporada, marcamos con un asterisco las fechas de la eliminatoria y de la fase de ascenso como un objetivo a largo plazo, pero el que queríamos tener en mente durante toda la temporada.
La temporada la empezamos muy bien, pero en el mes de noviembre desencadenamos 2 derrotas consecutivas y parecía que el objetivo se nos estaba complicando. Vino el parón de Navidad y a partir de ahí pusimos mono de trabajo, focalizadas en lo que queríamos conseguir y llegamos a la última jornada con posibilidades de meternos en la fase. Tras ese partido contra San Sebastián de los Reyes, en el cual conseguimos la victoria por la mínima, nos daba una plaza en la eliminatoria. A los 2 días sale el sorteo y nos sale que nos tenemos que enfrentar a ida y vuelta contra Puerto del Carmen, que era campeón del Grupo A, en el cual sabíamos que era un rival muy duro porque técnicamente tiene jugadoras de una calidad brutal y que además era un equipo que prácticamente no conocía lo que era la derrota, solo había perdido un partido y empatado otro. Entonces afrontamos el partido de Madrid sabiendo que esta eliminatoria no eran 60 minutos, que eran 120 y que todo contaba. Conseguimos una ventaja de 6 goles para la semana siguiente jugar en Canarias, en el cual fue un partido todavía más disputado, en el cual tanto nosotras como ellas teníamos claro lo que queríamos, pero bueno, al final conseguimos ganar por 2 tantos y tanto con una victoria como con la otra conseguimos el pase a la fase de ascenso de la semana pasada, que éramos 4 equipos para 2 plazas. En la fase de ascenso jugamos el primer y segundo partido, en el cual conseguimos victoria contra Mislata y contra OAR. Y el tercer día sabíamos que teníamos muchas posibilidades de meternos en las plazas del ascenso, pero que había posibilidades reales de quedarnos fuera. Sin embargo, cuando llegamos al pabellón quedaban 15 minutos del partido anterior y cuando miramos el marcador y veíamos que OAR estaba ganando a Mislata, decíamos, no nos lo creemos, porque de este modo, independientemente de lo que pasara en nuestro partido, estábamos ya dentro de la división de honor oro femenina la temporada que viene. Y cuando suena la chicharra y OAR gana, yo recuerdo que todo el mundo estaba saltando, gritando, llorando de alegría y que a mí, por lo menos, en 10 segundos se me pasó un flash de toda la temporada y decir, ha sido tan duro, pero el objetivo está más que cumplido. En cuanto a mi vida aquí en Madrid, pues nada, yo acabé mis estudios de Ciencias de la Actividad Física del Deporte y ahora estoy terminando mis estudios de fisioterapia en la Universidad Camilo José Cela, la cual pues nos da a las deportistas y sobre todo de balonmano muchas facilidades para compaginar tanto los estudios como nuestra vida deportiva y estoy muy contenta aquí, la verdad. Y bueno, en cuanto al balonmano gallego, yo todos los fines de semana sigo todos los resultados que mi antiguo club hace, o sea, la Asociación Deportiva Carballal, y lo sigo muy de cerca, y también sigo la Primera Nacional masculina y la División de Honor oro femenina. O sea, yo, aunque esté aquí, siento muy cerca a Galicia, siento muy cerca el balonmano gallego, me enorgullece que cada vez esté creciendo más y más y que las cosas se estén haciendo tan bien. Y os doy también la enhorabuena a vosotros porque parte de lo que estáis consiguiendo, mucha de la culpa la tenéis vosotros. Así que muchas gracias, os deseo muy buen fin de temporada a todos los equipos gallegos que estén disputando este fin de semana el sector con infantil femenino o infantil masculino. Y nada, un beso a todos, muchas gracias y de verdad que para cualquier cosa aquí estoy. Un beso. Pois noraboa para Laura e Tamara, que dende logo se levan o mítico hashtag xa da Federación, orgullosas das nosas. E Nacho, si de ascensos vai a cousa, pois a semana pasada falábamos con Aaron Díaz do seu ascenso a Asobal co Porto Sagunto. Hoxe temos outros 2 galegos que conseguen co seu equipo a mesma hazaña, e é que o balonmano Nava volta á Liga Asobal. E a quen temos aí? Pois a Gonzalo Carró e a Andrés Vila, aos que xa lle damos a benvida ao programa do balonmán galego, o seu balonmán. Boa noite. Hola, boa noite. Que tal, como estamos? Como no de traballo vemos. Acabamos de terminar agora de entrenar, ainda temos dos partidos de Liga máis e estamos a preparar o partido do fin de semana. Pois, que dicir, Gonzalo? Pois,
que le dice a verdade verte outra vez voltar a Asobal, que é un lugar onde estuveche sempre, a maioría de tempo da túa traxectoria, que le dice a ver a ese balonmán Nava na máxima categoría, por un montón de amigos que eu tamén teño dentro, ou amigos que temos da Federación Galega aí dentro, pero nos tens que contar como viviche o partido deste fin de semana e que valoración farías de toda a tempada. Pois primeiro, a tempada foi dura. A verdade é que pode parecer que non, que gañamos, só perdemos 2 partidos e por un cada partido, pero foi moi dura. Ao final sabíamos cal era o noso objetivo desde o primeiro momento, desde agosto, que preparamos a tempada para iso. Foi dura, fíxose larga, pero ao final conseguimos. E o partido increíble. Ao final tivemos a sorte de poder xogalo aquí, co pabellón cheo de persoas, todo o apoio que temos cada fin de semana increíble. Así é moito máis doado, non? Moito máis doado, conseguémolo, moi contento. A verdade é que moi contento. Andrés, para ti será a primeira tempada na máxima categoría nacional. Ainda encima cun de Carballo, xa sabemos que nada pode sair mal. Que se sinte, Andrés? Bueno, eu de momento ainda teño que falar co club porque remato o contrato este ano e ainda non teño cerrado o que vou facer o ano que ven, pero sí, se todo vai ben, será a miña primeira tempada en Asobal e a verdade que teño moitas ganas de probar o máis alto nivel nacional. Bueno, eu levanto o teléfono ahora, vale? Teño un amigo por aí e vou dicir, oye, que pasa con este chaval? Pago eu de representante, vale, Andrés? Non te preocupes. Vale. Bueno, para que non o sepa, aínda que no mundo do balonmán dudo moito, o balonmán Nava está afincado nunha poboación moi pequeniña. Vivir o balonmán de élite aí ten que ser moi especial, non? Contádenos. É totalmente diferente do que, por exemplo, vivir en outros sitios. Ao final é un pobo na 3.000 habitantes, incluso eu penso que menos. Ten as súas cousas moi boas, ao final que toda a xente, como digo, apoia, o pabellón está cheo todos os partidos, a xente coñécete polo pobo, todos os sitios te saúdan. Pero tamén ten esa outra de acostumarse a vivir nun pobo, pero para tamén o que facemos nós, que entrenar, dormir, comer e pouquiño máis, aí acabase facendo doado bueno, pregunta de Andrés, xa é o meu segundo ano, a ver como pudo atoparse este ano. No, para min, eu estou acostumbrado a vivir en pobo, así que nese sentido foi fácil para min. A vida no día a día, pois, ao final, como todos os xogadores vivimos no pobo, pois, facemos vida entre nós e ainda facemos máis unión, facemos máis grupo, ainda mellor. Que ademais de estar nun pobo tan especial co equipo, pois Gonzalo está a vivir, pois eso, grandes momentos como xogador, coas chamadas desa selección absoluta, desas internacionalidades. Nos tes que contar desa cita mundialista que viviche fai nada, Gonzalo. Nada, increíble. A verdade é que ainda non o creo. Sí que é verdade que nestos máis ou menos 2 últimos anos estou aí xa a ser máis ou menos un fixo coa selección argentina. De feito, en 2 semanas viaxo para pasar todo o xuño en Buenos Aires para treinar, non vou ter moito verán. Pero moi contento, unha experiencia increíble, a verdade que penso que ainda non me creo, xogar contra os mellores do mundo, poder representar a un país como é Argentina, que ao final, sí, eu nací en Galicia, pero toda a miña familia, teño parte, metade, non? Eu sou de Galicia, tamén escoitame, podo falar en galego, pero toda a miña sangue de alí, meus pais, meu irmán mesmo tamén naceu alí, teño ese sentimento está aí sempre, a verdade é que é moi bonito poder devolvelo de alguna maneira, non? Compartir estes momentos con todos os xogadores increíbles que temos na selección, a verdade é que moi contento e ojalá poder seguir con isto. E bueno, Andrés, antes nos adiantabas un pouquiño, non? Preguntaba por como se vive o balonmán aí, e agora pois tamén queremos saber, non? Como estades vos, como vos atopades e como levades o día a día lonxe de Galicia. Eso quizás sea o máis difícil, estar lonxe de Galicia. De feito, boto de menos
moito a familia, os amigos, a miña parella, tal. Unha cousa que boto moitísimo de menos é quizáis o mar, que parece unha tontería, pero cando estás lonxe del, Eso sempre pasa. bótalo de menos. E bueno, Gonzalo, ti como estás a vivir o día a día? Como di, xa levas moito tempo fora, Sí. pero Mira, ao final eu xa levaba, creo que 5 ou 6 anos en estar en Galicia, voltei o cisne e voltou esa morriña voltou. O que di Andrés, de verdade, o mar eu penso que o principal é tamén estar perto da familia, dos amigos, de todo. De feito, sempre que volvo, non quero volver. Agora teño a sorte de estar con Andrés, voltamos xuntos en coche, así. E sempre chega o luns e dicimos, podíamos quedar un pouquiño máis que non pasaba nada. Sempre queremos bueno, dar hasta o último minuto. Sí, sí. entre todo o que andades a facer, tedes algo tempo para seguir o balonmán galego ou non estades a seguir? Sí, gracias a vos que con todos os programas, tanto en Campeonatos de España como día a día, sempre os seguimos. Tamén temos moitos amigos que xogan ali, o Andrés tamén, o mesmo Novas, de onde el ven. Sempre temos aí un ollo pendente dos partidos, das seleccións, do Campeonato de España, e sempre está ben ver que hai equipos de Galicia en cada Campeonato de España, sempre ter a representación. É moi bonito saber que Galicia está sempre aí presente, loitando sempre, non cambian as cousas, non? Bueno, pois, dende logo que dá gusto escoitarvos, noraboa polo conseguido, o balonmán galego está moi contento de tervos aquí no programa e, por suposto, de vervos conseguir pois esos éxitos persoais e que para nós tamén son un orgullo. E nada, que moitísimas gracias por compartir un ratiño do vosso tempo aquí con nós no De Volta e Media. Moitas gracias a vos por estar pendente sempre, estar aí traballando día a día con isto, facer ver a xente todo o que hai detrás. Pois vémonos nas pistas, Graciñas. rapaces, graciñas. Abrazo grande, chao. Chao, chao. E nada, e continuamos porque esta semana é a quenda dos infantís nesto dos sectores estatais, a maioría comeza hoxe, de feito temos as rapazas do Tecnosat Balonmán Cangas xogando nestes intres. María, non sei se temos algún resultado, podemos adiantalo? Vamos primeiro por as imaxes delas e despois así buscamos, Nacho. Pois eso, que como dicía ben María, vos vamos a poñer ese vídeo das rapazas de Cangas que están a dalo todo na pista e despois informamos un pouquiño de todo o demais. Noites a todos. Eu son Carmen, xogadora de Tecnosat Balonmán Cangas. Esta semana está sendo moi importante para o noso equipo, xa que tras todo o traballo realizado durante a tempada, imos disputar o sector nacional. Estes últimos días afrontámolos con toda a ilusión do mundo, pero sen deixar de lado a preparación dos partidos. Esta non está sendo moi diferente a habitual. Estivemos concentradas en tesas en cada adestramento, para poder así sacar o mellor de nós. Estamos todas moi contentas de poder vivir esta experiencia tan bonita e única que non todo o mundo ten a oportunidade de vivir. Os rivales son equipos que, como nós, estiveron traballando durante toda a tempada. Porén, temos claro que sair ao campo concentradas é o máis importante para cada resultados favorables, e que pase o que pase, non nos imos rendir ante. Disputar este sector na casa é unha experiencia maravillosa, xa que tenemos os nosos familiares e amigos arroupándonos estes días, e sobre todo a mellor afición do mundo. Imos con todo, e pase o que pase, estamos moi orgullosas. Bueno, pois xa estivemos investigando e o resultado pois hoxe non é moi favorable para as rapazas do Cangas, pero dende aquí desexámoslle moitísimo ánimo e bueno, que como decía a Carmen, moi orgullosas de ata onde chegaron e do que están facendo, queda moito sector por diante, todo pode pasar, estamos na primeira xornada. Así que nós de momento, ímolo deixar aí co Cangas e continuamos co resto de equipos que comezan mañá a loita por meterse no top 8
Nacional Infantil, Nordataxiria Femenino, Bruno de Rock Barbers Balonmán Cangas Masculino e Asociación Deportiva Carballal en ambas as dúas categorías. Todos están viaxando, así que temos vídeo. Imos con moitas ganas, xa que levamos un mes preparando os partidos de cara ao sector. A semana pasada fixemos un partido contra o cadete femenino de Culleredo e xa que levamos unha boa sensación, pois imos con todo. Xogaremos contra o Mijas e tamén xogaremos contra San Lorenzo de Murcia. Son equipos moi rápidos, pero tamén son moi fortes e ca defensa vamos a complicalo todo. Os nosos obxectivos cara a este sector son disfrutar, primeiro de todo, que non influya o resultado, competir ata o final, xa que é unha experiencia moi bonita, que vivimos todas xuntas, é o noso primeiro sector, así que vamos estar moi ilusionadas. Bueno, pois como podedes imaginar, moi ilusionados, non, ante este reto, unha fase estatal que, bueno, estas nenas ganaron a pulso esta temporada, bueno, con ganas xa de que chegue esa viaxe, non? Unha viaxe bastante longa, temos que ir hasta Málaga, hasta Mijas. O sorteo da competición pois tampouco foi moi agraciado para o noso lado, non? Tocanos enfrontarnos co campeón de Andalucía e co campeón da región de Murcia, pero bueno, penso que, inda que non teñamos esa vitola de favoritos, penso que é un papel que nos pode axudar, non? A hora de competir, descargar un poquinho de presión sobre estas nenas que fixeron unha tempada estupenda e vamos a ver o que sai, non? O noso objetivo evidentemente é competir ao máximo nivel, intentar ganar os partidos, vamos a probarnos ante equipos dun gran nivel e a competición pois despois nos marcará onde temos que estar, non? Pola nosa conta non pode ser de outro xeito que intentar dalo todo para voltar a terras galegas orgullosos, non? Do noso esforzo, sobre todo, e do noso traballo. O premio é estar, xa non temos que traer un premio a maiores e vamos a intentar pois que cando volvamos estas nenas pois sexan mellores xogadoras, non? Independentemente do resultado, que, repito, vamos a intentar loitar por todo. Este primer sector que jugamos estamos muy emocionadas y un poco nerviosas, pero con muchísimas ganas de demostrar el trabajo duro de toda la temporada. Afrontamos este sector con los objetivos creemos que cumplidos. Nuestros rivales, a estas alturas, no hay ningún rival flojo, ni bueno, sí, los hay más fuertes, con más experiencia en sectores, pero yo creo que si vamos con ganas y con el esfuerzo de todo el año, yo creo que lo vamos a hacer bien. Pues este sector lo afrontamos con mucha ilusión, ya que para todos es el primero y además con muchas ganas, porque es la recompensa a todo el trabajo que llevamos realizado durante todo el año y bueno, allí vamos a demostrar por lo que somos campeones gallegos y a luchar. Porque el Barça nos ha tocado, es un equipo muy fuerte, vamos a intentar afrontarlo con lo mejor posible y dar la mejor imagen que podamos e intentar ganar el sector. Afrontamos este sector con moita ilusión, temos un equipo moi novo, máis de primeiro ano, incluso o segundo ano é a primeira vez que participan neste tipo de eventos, en principio intentemos disfrutar desta experiencia porque nunca se sabe cando se pode repetir. En canto aos equipos que nos tocaron, é verdade que tivemos un pouco de mala sorte no sorteo, pode ser que teñamos o sector máis difícil de todos, doble partido co Barça B no primeiro grupo, de pasar teríamos que xogar contra Burgos, Agustinos ou Guadalajara, os tres podemos equipos, Agustinos posiblemente un dos máis potentes de España. Primeiro íbamos centrarnos a tope nese doble partido contra o Barça B, equipo tamén de primeiro ano, que tamén poden pagar un pouco de experiencia, pero o Barça sempre candidato ao título simplemente polo seu nome, non cero excusas, nós temos que mostrar que somos campeóns.
galegos. Que expectativas levamos? Pois simplemente intentar disfrutar da experiencia, intentar faltar unha moi boa imaxe. Os resultados virán despois. Facemos as cousas que sabemos ben, teremos bons resultados, senón teremos mal. É así de simple. Entón, intentar dar boa imaxe, que todo o mundo disfrute da experiencia e, por suposto, intentar conducir o máximo posible. Buenas tardes, soy Simón Hernández. Yo de Iglesias, somos dos jugadores del Balomano. Estamos bastante bien preparados, estuvimos practicando toda la semana para llegar lo mejor posible. Sabemos que está el primero de Aragón, que es el anfitrión. Vamos a ver que es un rival bastante complicado. Y luego también está el tercero de Madrid, que los equipos de Madrid suelen ser buenos. Vamos a tener que competir todos los partidos porque al final son equipos internacionales. Yo creo que estamos bien, tanto mentalmente como físicamente, para jugar el sector. Pois María, moitísima sorte a todos e a todas, aínda que coido, eu creo, María, que aquí falta alguén, Pois sí, Nacho, vinte atento, porque o Bairo la línea anfitrión do sectora e hoxe temos un dos protagonistas en directo. Damos paso xa a Martín Vázquez. Hola. Moi boas, Martín. Que tal estás? Estás nervioso polo sector? Sí, bueno, estamos algo nerviosos todos, pero vamos a afrontar o partido con moitas ganas. Vale, pero xogar na casa é moi especial, non? Eso axuda, non? Sí, axuda moito. Que se vou dicir? Non sei. Bueno, ides xogar o sector contra o Sanse, o Prado Marianistas e o Mislata. Como vedes? Xa traballachedes algo na pista? Sí, traballamos moito, sobre todo esta última semana, do Prado Marianistas e do Mislata, porque son dos que temos vídeos, e do Sanse non, porque non encontramos nada, pero sí, temos bastante traballados todos. E como estás ti e como están os compañeiros para afrontar este sector? Contanos. Bueno, os compañeiros están moi ben, eu vexo moi ben. Están adestrando con moitas ganas e con moita intensidade e defendendo con moitas hostias, como debe ser. Bueno, vamos aí a por todas. Queremos gañar diante da nosa afición. E bueno, Martín, mañán debut ás 8:30 contra Marianistas, como dicías ti xa. Vamos che deixar que lle mandes unha mensaxe a todo o mundo para encher o Lalín Arena. Hai que petalo ali, ou que? Sí, que veñan todos, que vai ser un partido moi bonito e vai ser unha festa. Así que van a pasar moi ben. Pois nada, moitísimas gracias, Martín. Moitísima sorte para ti e para o teu equipo e para o club. E nada, que mañán xa estaremos pendentes de vos, vale? Veña, gracias. Veña, boa noite, grazas. Martín, boas noites. E continuamos porque esta fin de semana tamén remata a Copa 5x5 Deputación da Coruña coa fase final no concello de Camariñas. Hoxe imos dedicar un oquiño especial no programa do balonmán galego. Pois, como xa sabedes, levamos aí uns mesiños con este proxecto de balonmán na rúa 5x5 da Deputación da Coruña, un proxecto ilusionante onde achegamos o noso deporte a todos os cativos e cativas da provincia en idade alevín e benxamín. Ao final, unha actividade para disfrutar, para compartir e, sobre todo, fomentar o deporte e o traballo en equipo. Por suposto, imos porlle imaxes ao que estamos a dicir. Dentro vídeo.
qué pasada que se liou con esta aventura, Nacho? Non, se ti souberas, a cousa aínda non queda aquí. Temos moito do que falar hoxe, ilusiona ademais ver o que está provocando o balonmán na rúa, Deputación da Coruña, tanto a nivel galego como a nivel nacional, é a verdade. E para falar disto, pois, temos un pequeno vídeo dunha persoa que nos invitou a soñar e que apostou, sen dúbida, por isto, cos ollos pechados, a deputada provincial de Deportes, Cristina Capelán. Moitas gracias. Hola, bueno, pues nada, rematamos esta primeira Copa Deputación de balonmán na rúa 5x5. Desde a Diputación decir que estamos moi contentos do éxito de participación e que todos os nenos que se acercaron a xogar o balonmán que puidesen disfrutar deste deporte, e nós seguiremos intentando acercar o deporte aos nenos para que coñezan o balonmán e outro tipo de deportes que seguiremos fomentando. Desexarlles toda a sorte do mundo a estes últimos equipos que quedaron para a final, que se vai a xogar en Camariñas. Desexarlles toda a sorte e nada, que teñan un bo día a disfrutar do deporte. Pois moitísimas grazas a Cristina e a todo o seu equipo, por suposto, a Deputación de Coruña. E como dicía, a fase final levase ata o Concello de Camariñas e temos aquí con nós ao Concelleiro de Deportes para falar da competición. Así que xa lle damos a benvida ao De Volta Media a Fabián Canosa. Hola. Boa noite, Fabián, que tal? Moi ben, moi ben. Bueno, acolledes a fase final dunha competición que arrasou en todos os concellos que se disputou. Que supón para o Concello de Camariñas ser anfitrión desta fase final? A verdade é que é un privilexio poder ser a fase final aquí en Camariñas, despois de todo o furor e toda a ilusión que creou esta competición por todos os sitios onde pasou, e nos que non pasou, vírono por redes sociales, por algún medio virtual, e sí que todo o mundo está un pouco fascinado con este modelo de competición, que aproveito para darvos a noraboa a todos que integrades a Federación Galega, neste caso tamén a Deputación da Coruña pola súa colaboración, pero genial, genial. Concelleiro de Camariñas, pero tamén, María, un dos grandes xogadores que deu esta provincia tamén de balonmán. Ollo, ollo. Boa noite, Fabi. Boa noite. O balonmán en Camariñas é un deporte con moitísima historia. Eso sabémolo todos, os que fomos ali a xogar moitísimas veces. Este proxecto quizás poda avivar, non, esa conexión cos máis cativos e cativas da vila, non crees? Sí, a verdade que, como diste, que o balonmán en Camariñas foi un referente na Costa da Morte, sin dúbida, e na provincia da Coruña un dos máis referentes, e que ahora mesmo sí que notamos que estamos un pouquiño nese costa abaixo, estamos aí como nunha llanura que, bueno, que costa levantalo, e creo que estas competicións, estas iniciativas levadas a cabo pola Federación, pois a verdade que nos van dar ese impulso que necesitamos para chamar a eses nenos e nenas que, bueno, que están aquí no pobo e que sí que buscan esa actividade deportiva saludable, bueno, para un pouco tamén ter esa calidade de vida a nivel familiar. Sí, comparto contigo, Nacho, que estas actividades farán este fin de semana, que vai a ser unha festa aquí en Camariñas, unha festa do deporte, unha festa da unión do deporte en Camariñas e do balonmán, que sirva tamén para seguir esa andadura do Club Balonmán Camariñas que necesita, sí. E, bueno, que expectativas ten o Concello, por suposto, o área de deportes, en canto a convertir a Praza de Abastos nun mini estadio de balonmán? Porque iso non se ve en todos os concellos. Non, a verdade que é unha pasada. Eu, bueno, hoxe estuve un pouco aí con montaxe, fuise vendo todo o proceso, os veciños acercábanse ali a ver que pasaba aquí, que é isto, que, non sei, sabes, nadie pensaba que un estadio de balonmán este na plaza. É a verdade que sí que moita curiosidade, ahora mesmo xa está todo montado, é unha pasada pasar por ali, sí,
vai causar, se o tempo permite, a ver se o vento se relaja un pouquiño e podamos disfrutar todos dun bo fin de semana, tanto nenos, adultos, veteranos que xa estamos fora das pistas, pois retomar tamén un pouquiño o gusanillo, volver a encontrarse, volver a compartir experiencias e vivencias que xa vivimos durante estes últimos anos. Moi ben, moi ben. Tenos que contar e tens que facer esa publicidade dese pobo que che costa tanto que Camariñas, non? Que se van a topar as familias que visiten esta fin de semana o teu pobo, Fabi. A verdade é que, como ben sabes, Camariñas temos de todo. Nesta fin de semana, pois mira, as familias que veñan de fora, que sí que veñen de toda a provincia, dos equipos que se foron clasificando nestas fases anteriores. A verdade que, bueno, o ambiente todo pola zona do Porto está genial, polo tema de haber ambiente sempre hai movimento, sempre se agradece, e despois momentos que teñan pois así máis mortos as familias, poden visitar toda a costa natural que temos, que é unha maravilla, o Faro Vilán, as praias. A verdade que non lle vai chegar a nada o día, entre que van a ver os fillos xogar, que iban visitar un pouquiño, e pois o de sempre, que temos aquí produto de calidad da nosa ría, do noso mar. Bueno, van ir de cultura, de deporte, de gastronomía, de paisaxes, van ir ben sortidos. É o moi importante de todo, pois da xente de Camariñas tamén que leven esa esencia de toda a xente de Camariñas. Xa temos moitísimas ganas de ir hasta aí. Xa bendiche moi ben o produto. Xa temos moitísimas gracias de ir todos aí. Oye, Fabi, moitísimas gracias por acompañarnos hoxe e vémonos, sen duda, a partir de mañá. Paréceche? Exacto. Moitas gracias a vos. Eso, que vai ser unha festa, Federación Galega, Deputación, Concello, veciños, todo o balonmán da comarca, da provincia que se acerque a Camariñas, porque aínda que non xoguen como é o caso dos adultos, pois sí que poden ver unha festa, poden estar nun bo ambiente, que o pasaremos genial. Xa contaremos nas redes, as fotos, os vídeos, que tamén tedes aí geniales. Nada máis, moitas gracias por todo, de verdad. Nada, gracias a ti. Vémonos. Veña, graciñas. Chao, chao. Pois nada, antes decíache, María, que si ti souberas todo o que quedaba, que son boísimas novas para realmente o balonmán galego, non este formato de competición, non? Porque a familia aumenta gracias a ese 5x5. Deputación da Coruña, pois nacen escolas como a do balonmán Cerceda e temos un club en Ribeira pois dando eses primeiros pasos. Hoxe acompáñanos para falar destas novas ilusións Lidia Rodiles como coordinadora da Escola de Cerceda e David Cameán, pois eso, cabeza de familia dese club de Ribeira. E xa vos damos as boas noites. Boa noite. Boa noite. E vos preguntamos que tal estades, Lidia. Todo bien. Buenas noches, María. Buenas noches, Nacho. Todo bien, muy ilusionados. Llega el reto final en Camariñas este finde y a tope. Bueno, David, como estades en Ribeira? Cóntame. Primeiro, boas noites. Darlle os parabéns á Federación, no vosso caso á Deputación tamén, por toda esta labora que estades a facer, que a verdade é que é moi gratificante, moi ilusionante. Vemos cousas que se melloraron, pois nós que somos vellos roqueiros do balonmán, vemos cousas moi melloradas, que teñen moita chegada aos nenos, e unha mostra foi o 5x5, que ás poucas horas de sair as ofertas para os colexios, creo que en 48 horas estaban os grupos, que xa non collía ningún equipo máis, e iso para nós, os que disfrutamos deste deporte, e para estas iniciativas novas, eu creo que é unha gran noticia ver aquí a compañera de Cerceda tamén con unha escola de balonmán nova, recente e nada, e para adiante. Bueno, Lidia, como falábamos, esa escola xa está a funcionar, non? Contanos un pouquiño, pois como xorde e a acollida das familias do Concello de Cerceda.
Bueno, nosotros vamos allí como segunda prueba del 5x5, después de haber estado en Carballo y ser todo un éxito. Llegamos a Cerceda, un concello pequeñito, pero bueno, que tenía bastante oferta deportiva, ya estaba instalado todo en los colegios, ya había empezado el curso, era complicado pues adaptarse en la temporada, pero aparece el mini estadio, como hablabas antes, María, allí colocado en el medio de la plaza de la Silva, y la gente se queda alucinada. Crea algo diferente en todo el mundo, que al finalizar el evento se acercan y dicen: queremos balonmano en Cerceda. O sea, los padres se acercaban, los niños. Es que los valores son distintos a otro deporte. Es que mi hijo nunca jugó a nada y ahora 3 días que me lleva con el balonmano en la cabeza, que si por la mañana, que si por la noche. Entonces, gracias a esa demanda de todos los papás y mamás y niños, que supongo que serían insistentes en casa de queremos balonmano, mamá, pues llega hasta el concello, y gracias a la Federación y a la Diputación, que también está Cristina allí implicada en el concello de Cerceda, pues podemos dar ese pasito adelante y sacar escuela en Cerceda, bueno, y de la mano de escuela en Asilva, es decir, 2 escuelas diferentes unidas en un mismo concello. Entonces, bueno, súper contentos, una acogida tremenda desde el primer día, muchísimas llamadas, todo el mundo preguntaba por información, queremos empezar, ¿cómo va a ser esto? ¿Cuánto va a durar? ¿Mi hijo puede ir? ¿No puede ir? Porque, bueno, claro, las edades eran de primero a sexto de primaria y bueno, todo el mundo quería jugar al balonmano y el balonmano está de moda, está claro. No teu caso, David, estades a dar eses primeiros pasiños, bueno, falamos de primeiros pasiños no presente, pero ti falabas moi ben e definías moi ben o que é o balonmán en Ribeira, non? Con todos esos anos atrás, pero tesnos que contar como naceu a idea deste presente, non? De iniciar estes primeiros pasos outra vez no balonmán aí. Pois de unha maneira moi sinxela. Somos un grupo de traballo de xente que todas adestramos e xogamos en diferentes etapas no balonmán en Ribeira, como anteriormente o compañeiro Canosa, somos desa escola, da escola de Touriñán, da escola de David Amor, toda esta xente que agora é moi coñecida, pero nós estábamos aí con eles, e foi un grupo de traballo que xa viñamos dándolle unhas voltas a isto, pero, bueno, non faltábanos ese pulo, ese impulso de que este balonmán o 5x5 do as familias daqui da vila. Foi unha constante, entre comillas, e ben entendido acoso, de dicir, isto ten que sair, isto ten que sair, isto ten que sair, e, bueno, eu formo parte dun grupo no que está Pablo, no que está José, no que está Luís, no que está Fernando, no que está Juanvi, no que está Gena, no que está Sesé. Moita xente traballadora que coñece o balonmán, que estivo no balonmán, que estivo dentro, que estivo despois fora nas pistas, e aí estamos, dando pequenos pasos, pero, bueno, sendo moi cautos con todo, porque, bueno, tampouco a nivel, digamos, un concello con eleccións non é unha boa época, tivemos varios contactos e, bueno, estamos aí. E agora tenos que decir, cales pensas que van a ser as expectativas? Dinos. Vouche ser realista, o grupo está funcionando, un grupo de traballo desta xente que che comentei antes, onte mantivemos unha reunión, o proceso está en marcha, está en mans dun xogador de balonmán que neste caso é abogado, estamos dando eses primeiros pasos e agora temos o apoio por parte da Federación, tivemos contacto, como ben podedes saber, con Bruno, e xente afín ao seu equipo de traballo, temos o seu apoio e agora, pois, pasando as eleccións, creemos que o Concello debería nos de dar, que creo que non lo vai a dar, o seu apoio e, bueno, pequenos pasos, seguros, pero pequeniños pasos. Bueno, isto vai para os dous. Que lle diríades á xente para que escollan, ao igual que vos, o balonmán, para animar a esas familias a que apunten os nenos e as nenas ao balonmán, Lidia? Bueno, yo creo que lo que hablábamos antes, los valores que se transmitieron en Cerceda les quedaron claros.
ningún niño quedó sin jugar, ninguno, daba igual que se acercaran a las 10 de la mañana o a las 7 de la tarde, todo el mundo que tenía interés era bienvenido, daba igual que no hubiera cogido un balón, que no fuera del concello mismo, o sea, si le apetecía probar, se acercaba y creo que es el punto de partida, los valores para poder escoger un deporte como es el balonmano. Además de nuevos amigos, coincidir con gente que nunca te imaginas que vas a coincidir porque en gustos igual pues no eres tan semejante y uno es de fútbol, la otra es de baile, pero confluyes en el balonmano y es un espacio para todos y está clarísimo que es todo un éxito. Bueno, pola túa banda, David, que lle dirías ás familias para que se animen a probar o balonmán e elexilo? Pouco lle hai que dicir. Eu que teño familia, como os meus compañeros, formamos familia, creo que temos un nexo común, e o falábamos onte, de que todos practicamos varios deportes. Todos. 2, 3 deportes mínimo. Facíamos balonmán prioritariamente, compaxinábamos con outro tipo de deportes. Eu facía ciclismo, fútbol, pero todos. Eu creo que o balonmán é un deporte que lles vai a dar un plus a calqueira neno, a calqueira nena. Volvo ao inicio da conversa, os colexios aquí tuveron unha aceptación enorme, houve colexios que non puderon ir, se se fixera máis días iba a ter a mesma aceptación. O sábado pola mañán choveu, aquilo estaba cheo, o sábado pola tarde estaba a reventar, e o domingo por motivos personales non puden estar. É ilusionante ver que isto que pode sair adiante, hai vila, hai ámbito poboacional e pouco máis. As familias están ilusionadas, ora é un pouco conciliar as vidas de cada un e poñer un poquinho da parte de todos, tanto o concello, nós como persoas, como grupo, e, bueno, apoiar a Federación témolo e poder sacalo adiante, poder velo dentro de 3 meses funcionando. Imos un pouquiño máis alá, non? Que opinión vos merece unha actividade como o 5x5 do balonmán na rúa, Lidia? Creo que es una actividad de promoción, lo hablábamos antes, en concellos que todavía pues no se conoce la actividad o que no está desarrollada la actividad. Creo que fue una oportunidad muy buena cuando nos reunimos con la concelleira, con Cristina, la diputada, y la técnico de deportes, junto con Bruno, pues yo le decía, mejorar la oferta deportiva del concello, la vamos a mejorar sí o sí, y creo que va a ser una salida para muchos niños que todavía no han encontrado su huequito en el mundo del deporte. Entonces, llegar a un sitio donde no se conoce un deporte y el lunes siguiente o a las 2 semanas tener 43 inscripciones de Asilva y Cerceda, o sea, creo que pocas palabras más pueden dar el resultado. David, que opinión che merece todo eso que montamos, non? Esa, ao final, esas gradas, esa pista no medio de Ribeira, todo o que organizamos en torno ao 5x5. Creo que o comentín con Ana, non sei se foi ese día ou a través, bueno, das líneas que temos para organizar todo isto que estades levando a cabo. E a mí o que máis me chamou a atención é a forma novedosa que se plantexou. Comentaba cos compañeiros, é unha cousa a copiar por outros deportes, porque é un formato novedoso, un formato dinámico, un formato que se ve que atrae, e creo que o que dicía a compañeira Lidia, evidentemente os concellos creo que deberían ter interés en canto máis abanico deportivo podamos ter. Nós temos unha comarca de casi 100.000 habitantes e o que digo sempre, non existe o balonmán, hai que pensar o por que non, e darlle a volta a iso e dicir, oye, todos cabemos, eu practico outros deportes, estou noutros terrenos, e hai nenos que fan 2 deportes e é viable, e ademais é unha oferta que é moi interesante, que se debe dar a coñecer. A Federación eu creo que está facendo, ao meu punto de vista, ben. Eu viví en outra época da Federación e
non teño máis que loar o traballo que se leva a facer. Cando hai que facer críticas, hai que facelas tamén de maneira constructiva, podendo mellorar, corrixir, todo sea para o ben común do deporte, dos nenos, que ao fin e ao cabo son os cabezas de todos estes proxectos deportivos. Bueno, e xa para rematar, un desexo para cumprir nesta nova etapa. David. A máis inmediata, que os dous equipos que vamos daqui do Concello de Ribeira, os compañeros do Benxamín e o noso grupo de alevins do colexo, disfrutar do día. Para nós, para os nenos é un premio ir a Camariñas, onde nos viaxábamos habitualmente. Camariñas, Grupo Mar, Siria, bueno, Perlío, Barallobre, Pontedeume. Volver aos inicios, volver ás bomboneras, volver ás pistas, e os nenos van encantados, levan todas as semanas dándolle voltas a isto, están moi ilusionados, pero é un plus, que o disfruten, e pola nosa parte no tema do grupo, do club, pois que os pasos que se vayan dando cos compañeros, con Pablo, con Johnny, con José, con Ángel, Luis, Juanvi e Genas, que sigamos adiante, que teñamos o apoio suficiente para poder sacalo e que en septiembre volvamos a vernos e podamos dicir aquí estamos, aquí empezamos e para arriba. Pois Lidia, rematamos contigo. Un desexo para cumprir nesta nova andaina. Bueno, yo creo que el mejor deseo es poder darle continuidad a todo esto que ha empezado. La temporada que viene, disfrutar de balonmano en Cerceda, en Asilva, en Ribeira y en muchísimos más concellos a los que se pueda llegar. Y, por supuesto, este sábado en Camariñas también tocará disfrutar y a ver si rascamos algo. Pois moitísimas grazas aos dous por acompañarnos e por facer a familia do balonmán galego un pouquiño máis grande. Moitísimos éxitos para os dous. Gracias a vos. Muchísimas gracias. Gracias. María, un programa máis e moitísimo balonmán que nos queda por vivir aínda esta fin de semana. Sobre todo gañas, ilusión e moita paixón, pero hoxe é un día pois tamén de mezcla de emocións, de tristura, tamén unha parte de melancolía, porque na Federación Galega, máis para o día a día, María, pois temos novedades, non? Pois si, hoxe toca despedirse non só do programa, senón tamén da nosa compañeira Marisa Sueiro. Ela non vai estar en directo porque non lle gustan nada os focos, ela é de pasalo ben detrás das cámaras, de facernos disfrutar e aprender. E, bueno, eu soubo a dicir unha cousa porque non me quero emocionar e ela xa o sabe todo. Así que, Marisa, persoas como a ti sempre no meu equipo. Non vou a dicir nada máis. Aparte, todos os anos que estivo vinculado ao deporte, eu penso que o balonmán galego está super agradecido en xeral, non eu vi as redes sociais no día de hoxe que estaban agolpadas nesa nova que publicábamos na web, que é certo, non? Ao final unha persoa é cabeza visible durante tantos anos, durante tantas tarefas que desenrolou na federación, non? Este tipo de xente que xa non só se vincula a un deporte por medio dun traballo, senón que se vincula por algo vocacional, non? E que lle gusta tanto este deporte como lle gusta a xente como Marisa. Eu estou contigo, non? Máis xente como Marisa vinculada a este deporte. O balonmán galego é historia do balonmán galego, vai seguir sendo un presente maravilloso para Marisa, porque non a vamos olvidar de todo, seguramente algo teremos pensado e, evidentemente, o que sí temos que deixar claro é que Marisa dedicoulle moito tempo ao balonmán galego, hai que agradecerlle todo ese tempo que lle dedicou e, sobre todo, mandarlles de aquí unha aperta enorme. Como di ese compañeiro, tiñamos un comentario, se o podemos recuperar, pois quizás... Ímonos quedar con isto para pechar o programa, Nacho. Correcto. Ese é o comentario de María, que, ao final, falar de balonmán galego é falar de Marisa María.
pois rematamos por hoxe. Boa noite e a seguir poñendo o balomán de volta. En media. Gracias. Boas noites. En el mismo folio, la lista de la compra y una canción como un cupón de los ciegos. Rima la soledad con el atún en aceite vegetal y en oferta. Vaya precio sin competencia, una mano pide el cielo, la otra en el cajón del pan. Hay manchas de grasa, de llanto, de tinta, estoy harto de tanto frotar. Tú que eres tan guapa y tan lista, y tú que te mereces, y un príncipe, un dentista, tú te quedas a mi lado, y el mundo me parece más amable, más humano, menos raro. Tú que eres tan guapa y tan lista, y tú que te mereces, y un príncipe, un dentista, tú te quedas a mi lado, y el mundo me parece más amable, más humano, menos raro. Y tú qué bonito el mar, cuando lo miro a tu lado olvido las pateras, las mareas negras, los alijos incautados, la playa en donde se dejan morir las ballenas, este infumable plato combinado. Una mano pide el